Se vos digo a verdade, non chego a comprender que é o que tanto vos ofende de que alguén intente imitar o noso acento. Vaya por diante que eu estos tres do programa de cociña a mí ni me van ni me veñen, mas ben, non me aportan nada, non me caen demasiado ben. Nin eles, nin o que fan. Isto que vaya por diante, teño un interese en defendelos. Ahora, a min que intenten imitalo, a mí non me ofende. Se además non lle sale, esta me fai gracia. Pero mirade, a vos ofende vos sempre. Porque eu estou chea de ver a buena fuente que este sí que me cae ben intentando imitar o noso acento e non lle sale tampouco, Ni siquiera este que imita a Abel Caballero, 9 millóns de lámparas LED, non lle sale tampouco o acento gallego. Eu os carallo, má risa, non sei vos, eu os carallo, a mí non me parece mal. Tamén eu intento imitar o catalán, tampouco me sale, entendes? Aquí poderedes decir, ai, sí, sale, che, no, cheja salí e di, no, non che sale, igual que eles o gallego, tampouco lle sale. Tantas veces non intentaríamos nos imitar el acento andaluz, mi herme, non nos sale tampouco. No, nos creemos que sí, porque decimos, moxa, moxa, chiquilla, non nos sale, mentira. Eu penso nas miñas amigas argentinas, que teño máis dunha, e cantidad de veces eu e Manuel, viste, intentamos hablarle en argentino, non nos sale. Nos poñemoslle toda a intención, pero non nos sale. É máis, eu estou o meu amigo Gustavo Almeida tentando aprender o portugués co sotaque do Brasil, e ele di que eu falo co acento baiano, não é? Mas seguro, estou segura que a mim me escuta uma pessoa baiana e diz, nem baiano nem hostias, esta fala outra coisa, pero daqui não é. E não passa nada. Fixadevos, a mí oféndeme máis xente de aquí que ridiculiza o acento de aquí porque solo sabe crear personaxes de humor con xente de aquí que fala o acento por dunhas zonas que son así máis así, que son maravillosas, que a mí me encantan, pero resulta que se falas co acento de aquí tens que ser un ignorante, tens que ser un ignorante que non sabe nin o que é un mujerquín. Que pensa que aquí na Galicia solo se come carne a caldeiro, churrasco e pulpo. Pois mira, a min iso case que me ofende máis. Porque aquí na nosa terra hai un montón de sotaques distintos, todos maravillosos. A min uns gustame máis que outros. Non porque uns non me guste, sino porque hai algúns que son unha delicia para os oídos. E non pasa nada. Aprendamos a diferenciar a quen si ridiculiza de quen solo fai o parvo.